Hoxe nos atopamos visitando aquí no Concello de Santa Comba a unha brigada municipal que estaba facendo traballos de desbroces e a verdade é que podemos comprobar como unhas zonas que normalmente non se podrían auxiliar económicamente dende a Xunta de Galicia porque non son zonas forestais, pero que sí son de impacto para as casas que teñen cerca, co traballo destas brigadas municipais pois se poden limpiar e se poden adecentar para evitar que prosperen os lumes forestais, non? Eu o que pretendo é agradecerlle a todos os concellos que se mostraron partidarios deste traballo destas brigadas, o esforzo que están a facer tamén desde as administracións locais e, por suposto, agradecerlle aos membros das cuadrillas o esforzo e a dedicación que poñen. Dedican unha parte do seu horario de traballo a facer desbroces e o resto do tempo pois a colaborar cos concellos veciños ali onde se poida producir un incendio para axudar na súa extinción. Por lo tanto, hoxe é un día agradable, vemos traballos de limpieza e non de extinción e eu sigo apelando á conciencia de toda a cidadanía para que vexan que no monte se pode producir riqueza e non destrucción. Estamos nunhas condicións climatolóxicas moi complicadas e, polo tanto, máxima atención a como un se acerca ao monte e tamén sigo agradecendo a colaboración que estamos tendo de toda a cidadanía en esa chamada rápida ao 085 cada vez que ven un lume e que o sigan a facer porque nos axuda moito poder chegar ao punto de inicio do incendio no momento en que estáis comenzando.